Durante os últimos anos estáse a ver que, debido á influencia de factores como o cambio climático, hai un acurtamento das fases fenolóxicas de algunhas plantas e unha dificultade para que as colmeas e as abellas collan recursos vegetais que son importantes para eles, como é o caso do polen. Normalmente a cantidade de plantas que son susceptibles de producir estos recursos de polen son máis baixas, pois é un pouco esta iniciativa, que consiste en estudiar que plantas están aproveitando os colmeares que están en espacios forestais para coñecer cales son os aportes nutritivos que estas plantas proporcionan ás colmeas. Pois realizar distintas accións piloto en colmeares dos concellos de Pollo, Marín e Pontevedra, donde se está recollentando mostras de polen e analizando propiedades nutritivas que este polen ten. Aínda que non temos resultados finais, e que temos algúns resultados preliminares, como que as especies que están aportando unha maior cantidade de polen son sobre todo especies de frutais, nas áreas onde estas áreas forestais están mezcladas tamén con algunhas hortas, o castiñeiro, a silva e o grupo de xestas, distintas especies de leguminosas. Son as principales especies. E estamos agora tratando os datos para saber que aportes teñen cada unha destas especies á colmea.